A AP9 volve encarecerse co inicio do 2026 cunha suba nas súas tarifas de máis do 4,5%. Un dos treitos que sufre un encarecemento maior é o que conecta os Salnés e Caldas con Pontevedra. Ir pola autoestrada dende a entrada de Curro ata a capital da provincia custa agora 10 céntimos máis, acadando os 1,80 euros. Ademais, viaxar entre Pontevedra e Vigo pasa de 4,85 a 5,10 euros, é dicir, 20 céntimos máis. Que tal, saúdos? A polémica continúa nella de Arousa arredor dos lectores de matrícula. Logo de que o alcalde retase o líder da oposición en Canal Rías Baixas a que aclarase a súa postura sobre esta medida, Matías Cañón asegura que se gobernase retiraría os lectores de matrícula. O concelleiro defende tomar medidas, especialmente nos meses de verán, para reordenar o tráfico no municipio, pero sempre buscando consenso no pleno e escoitando a veciñanza e empresarios. Os veciños do lugar da Costa, na parroquia pobrense do Xobre, levan tempo demandando a instalación dunha rede de pluviais. En época de chuvias, as augas procedentes da garita inundan os viais e camiños da zona, impedindo mesmo o acceso ás súas vivendas. As obras no Instituto Aquiscelenis de Caldas estarán rematadas en abril, ese cando menos a previsión da Xunta. Esta mañá o conselleiro de Educación visitou o centro para supervisar os avances nos traballos. Aquí o goberno galego está a investir máis de 5,3 millóns de euros nunha obra que Román Rodríguez cualifica de complexa. Os concellos da nosa contorna prepáranse para a chegada dos Reis Magos. Hoxe nas Novas estaremos, por exemplo, na Pobra, onde un ano máis os Reis Magos van percorrer o municipio en vehículos descubertos. Pola súa banda, Ribeira organizará un percorrido matutino das súas majestades a bordo do Burreal. Ademais, por primeira vez, os do Oriente tamén se achegarán ata o barrio das Avesadas. E o 2026 chega, como sempre, ateigado de moitas citas culturais e musicais nas nosas comarcas. O Festival Revenidas de Vilaxoán vai poñer este sábado 3 de xaneiro a venda os abonos para fieis, mesmo antes de dar a coñecer o seu cartel. O prezo dos 500 primeiros abonos é de 55 euros máis gastos de xestión. Pois con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Coa chegada de 2026 continúa o escándalo das peaxes da AP9. A autoestrada do Atlántico volve encarecerse cunha suba das súas tarifas de máis do 4,5%. Un dos treitos que sufre un encarecemento maior é o que conecta os Salnés e Caldas con Pontevedra. Neste caso, entre a peaxe de Curro en Barro e a capital da provincia, aplicouse un aumento do 6,45%, 10 céntimos máis, quedando nos 1,80 euros. Ademais, viaxar entre Pontevedra e Vigo pasa de 4,85 a 5,10 euros, 20 céntimos máis. O traxecto entre Pontevedra e Santiago incrementase 35 céntimos, acadando os 7,55 euros. Outros datos: viaxar entre A Coruña e Vigo custará 21,40 euros, 95 céntimos máis, e cruzar toda a AP9 dende Ferrol ata Tui vale 28,10 euros, fronte aos 26,85 que custaba no 2025. A autoestrada máis importante de Galicia, que cruza o país, mantense como unha das máis caras do Estado. Polo de agora, o Goberno Central segue apostando polas bonificacións para os usuarios pactadas co BNG, mentres agarda que a Xustiza Europea se pronuncie sobre a posible ilegalidade da prórroga concedida por Aznar á empresa Audasa. Lembramos que entre esas bonificacións do Ministerio de Transportes figura a gratuidade das viaxes de volta nun prazo de 24 horas ou descontos adicionais para aqueles conductores que fagan máis de 10 viaxes mensuais polo mesmo treito. Bueno, pois sobre a suba das peaxes da AP9, a Xunta insiste o Goberno Central en que se conxelen as tarifas. Dende Caldas, o conselleiro de Educación lamentou este novo incremento das peaxes. Román Rodríguez contrapón o modelo coas peaxes das autoestradas de titularidade autonómica que non experimentaron incrementos este ano. Mentras o Estado sube os peaxes dun xeito altísimo, xa digo, as convirten as máis caras de España,
con un incremento do 5 e do 3,6, outro goberno, neste caso a Xunta de Galicia, pois decide pois que non se suba, decide conxeladas para que se vexa claramente como é dúas formas, creo que é palpable, pois de facer política en algo tan importante para as familias, para as empresas, como é o coste das nosas autostradas. A polémica continúa na Illa de Arousa sobre os lectores de matrícula, logo de que o alcalde retase o líder da oposición aquí en Canal Rías Baixas a que aclarase a súa postura sobre esta medida. Matías Cañón asegura que, de gobernar, retiraríaos. O concelleiro defende tomar medidas, especialmente nos meses de verán, para reordenar o tráfico no municipio, pero sempre di buscando o consenso no pleno e escoitando a veciñanza e empresarios. Bueno, antes sorprendíanos o noso alcalde no Canal Rías Baixas mandándonos unha pregunta ao grupo da oposición, preguntándonos pois que faríamos nós cos lectores de matrícula si gobernáramos, non? Esa pregunta lanzaba ya aquí en Canal Rías Baixas o alcalde da illa, Matías Cañón, e este non tardou en recoller a luva. O rexedor socialista retaba a través dos nosos micrófonos a que a oposición aclarase a súa postura sobre os lectores de matrícula que dende hai 6 meses controlan quen se mete pola zona residencial deseñada nunha parte do núcleo urbano insular. Cañón responde de forma tallante. Nós sacaríamos os lectores de matrículas, non estamos de acordo, daríamos unha volta a Castelao, que é a que genera os problemas de mobilidade, xa non pa turismos, xa non pa turistas, sino pa os propios veciños da Arousa. Tamén critica que esta medida se aprobase por decreto. É un tema que el aprobou por decreto, que el non quixo debatir no pleno con nós, que el non o consensou con nadie, e que el pois impuxo ao pueblo e aos veciños. E defende tomar medidas que sexan aprobadas no pleno, en especial pros meses do verán. Que nos meses de julio e agosto é verdad que algunha medida hai que tomar en beneficio dos veciños pola afluencia de xente que temos, pero consideramos que son unhas medidas que teñen que ser pois debatidas entre o goberno e a oposición, entre o goberno e a asociación de empresarios, entre o goberno e os hosteleros. Cañón reclama ao alcalde que solucione os problemas que di lle está ocasionando os empresarios da vila. Debería estar solucionando os problemas a moitos empresarios que tomaron a relación de matrículas dos seus clientes como el lle mandou ou como eles lle mandaron, e que cada lunes pois pasaban as matrículas dos seus clientes que non vivían na Arousa para que non foran multados ao pasar polos lectores. E resulta pois que agora moitos deses clientes que tiñan a súa matrícula apuntada no local están sendo multados. E ademais propón o traslado da Oficina de Turismo do Concello Bao para que os visitantes poidan informarse nada máis chegar a Arousa. E os veciños do lugar da Costa, na parroquia pobrense do Xobre, levan tempo demandando a instalación dunha rede de pluviais. En época de chuvias, as augas procedentes da garita inundan os viais e camiños da zona, impedindo mesmo o acceso ás súas vivendas. Durante a tempada de chuvias, os veciños da Costa do Xobre, na Pobra, sofren inundacións constantes nos accesos ás súas vivendas. A falla dunha rede de recollida de pluviais impide a canalización das augas que baixan da zona da garita, provocando, ademais de anegamentos, importantes danos nos viais, que mesmo poñen en risco a seguridade do tráfico. A problemática aquí é a recollida de agua da chuvia. Nós, como podes ver, vivimos nunha parte baixa, empinada, e toda a agua que ven da garita e máis da costa, pois de alguna maneira desviouse para aquí, e temos aquí, cando chove moito, prácticamente non podemos sair da calle. E outra cousa, ao pasar tanta agua, pois, como podes ver tamén é unha carretera bella, está chea de parches, e esa agua destruye os parches e está chea de furados cada inverno. Non se pode, vamos a ver, estropea os coches e todo eso. Os afectados xa puxeron a situación en coñecemento do Concello, pero polo momento non lles deron solución. Trasladaronlle ademais outras demandas como a necesidade de incrementar os puntos do alumeado público. Reuníme 2 veces co alcalde no Concello, teño que dicir que me recibiron moi amablemente co arquitecto, máis co de obras públicas, pero hasta o momento por aquí non apareceu ninguén. Tamén lle comentín que hai 2 vivendas novas, obra nova, e que necesitábamos tamén que pusera a luz. Díxenlle que estaban os tubos pasados, que sería solamente poñer as luces e conectalos, pero hasta o momento, despois de 2 anos, tampouco non fixeron nada. Os veciños instan o Executivo a atender as súas demandas, posto que se trata de servizos básicos que non requirirían grandes investimentos, pero sí suporían unha notable mellora da calidade de vida dos residentes deste núcleo. Aquí neste Concello aprobouse un presupuesto de 18 millóns de euros.
E claro, estamos vendo que aquí neste concello hai para moito foguete, moito gaiteiro, moito homenaje, moita historia para os turistas, pero aquí pois, estamos totalmente abandonados. Somos 14 viviendas. Hostia, nós tamén pagamos a nosa contribución aos nosos impuestos e vemos que hasta o momento ao mellor estáse estudiando, non o sei, pero bueno, se se está estudiando tamén deberían de dicilo para estar máis tranquilos, vamos. As obras no Instituto Aquis Celenis de Caldas estarán rematadas en abril, esa é cando menos a previsión da Xunta. Esta mañá o conselleiro de Educación visitou o centro para supervisar os avances nos traballos. Aquí o goberno galego está a investir máis de 5,3 millóns de euros nunha obra que Román Rodríguez cualificou de complexa. O Instituto está a sufrir unha ampliación en vertical, engadindo unha nova altura ao edificio. O obxectivo é crear novas aulas para eso e bacharelato e adaptar o centro ás recomendacións de espazos flexibles e polivalentes maiores, ampliando polo lateral para crear un novo ximnasio de máis de 200 metros cadrados e un porche cuberto. Como consecuencia da ampliación, tamén se coloca unha nova cuberta de panel sándwich de 3.000 metros cadrados. Tamén se está a mellorar a eficiencia enerxética do edificio xa existente, renovándose a envolvente e cambiando as 370 fiestras e 12 portas. No interior estánse a instalar case un milleiro de luminarias LED. A maiores colócanse 42 módulos de paneis fotovoltaicos. Nestes momentos a intervención está executada ao 70% e agárdase o seu remate pro mes de abril dentro do curso 25-26, tal e como estaba previsto. Unha das obras máis importantes de rehabilitación e ampliación que temos en Galicia. Estamos a falar dun investimento de máis de 5 millóns, 5,3 millóns en concreto, e o que está permitindo é habilitar novos espacios. Estamos construindo en torno a 3.800 nova superficie dentro do centro, máis aulas, máis espacios polivalentes, tamén un novo ximnasio, e iso vai permitir tanto manter pois, o servicio en mellores condicións como posibilitar no futuro pois, ampliar a oferta educativa e dar cabida ao incremento de matrícula que se prevé para este instituto. A Deputación de Pontevedra publicou este venres no Boletín Oficial da provincia as bases do Mais Provincia 26-27. O Plan de Obras e Servizos de Competencia Municipal de carácter bienal estará dotado de 85 millóns de euros para os municipios de menos de 50.000 habitantes. A partir deste luns 5 de xaneiro, os concellos terán 3 meses para presentar as súas solicitudes de financiamento para investimentos, gasto corrente, activación do emprego e redacción de proxectos para transformación e modernización dos concellos. O plan reparte o crédito de acordo con criterios obxectivos como poboación, superficie e núcleos e introduce o reto demográfico e máis o envellecemento como criterios para distribuir as achegas, co obxectivo, din dende a Deputación, de minorar as fendas de poboación que afecta principalmente os municipios rurais da provincia. Ademais, dende o ano pasado, o Mais Provincia admite a posibilidade de financiar investimentos de carácter plurianual. Neste sentido, este ano, os gobernos locais que desexen realizar investimentos de carácter plurianual poden acceder de xeito anticipado aos recursos da liña 1 de investimentos do plan de 2027, co que o reparto queda do seguinte xeito: 50 millóns do Mais Provincia 2026, é dicir, unha suba de 1,8 millóns e un 3,7% respecto aos 48 millóns cos que contaba o plan en 2025 e outros 35 millóns do adianto da liña 1 do Mais Provincia de 2027. E a Mancomunidade Serra do Barbanza acaba de incorporarse ao modelo de Sogama para a xestión dos seus residuos. Son 9 os concellos que integran a entidade supramunicipal: Ames, Brión, Carnota, Lousame, Muros, Noia, Portodosón, Pontecesures e Rois, cunha poboación próxima aos 90.000 habitantes. Dende este ano, o lixo doméstico destes municipios destinarase ás distintas plantas de transferencia que dan servizo a Sogama para o seu tratamento e procesado en Cerceda, aínda que será preciso adaptar previamente os sistemas de contedores a recollida dos concellos á normativa europea. O cambio de modelo prodúcese despois de que a planta de reciclaxe de Serbia, que daba servizo á Mancomunidade, esgotara a súa capacidade coa colmatación do vertedoiro. O acordo de adhesión á Sogama ten unha vixencia de 5 anos prorrogables.
E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos dos preparativos en distintos concellos da nosa comarca para recibir os Reis Magos. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O BNG de Boiro promove unha campaña de dinamización do comercio local. A través de cartelería e folletos informativos animan a veciñanza a facer as súas compras no comercio de proximidade. O BNG de Boiro está hoxe cunha campaña do comercio local e entón estamos repartindo polos comercios de Boiro pois tanto información para concienciar as persoas do importante que é mercar no comercio local e consumir produto galego e o importante que é para a economía dos boirenses e de todo o comercio pequeno, e tamén estamos agasallando con unhas pegatinas en galego para que poidan poñer nos paquetes estes días que se están facendo tantos agasallos por estas datas do Nadal. Ademais, o reparto de folletos e adhesivos para pegar nos agasallos deste Nadal, os nacionalistas seguirán a desenvolver campañas informativas para incentivar o consumo de produtos locais durante todo o ano. E Vila García amplía ata o 5 de xaneiro o prazo para gastar os bonos son da casa. A campaña estaba previsto que pechase 1 de xaneiro, pero o Concello decidiu ampliar uns días para que as persoas que aínda non gastaron os seus vales non perdan os cartos investidos. No remate oficial da campaña aínda quedaban por utilizar vales por valor de 6.000 euros. Así, as persoas que aínda teñan algún vale sen utilizar disporán de prazo ata o 5 de xaneiro para gastalo nas compras dos Reis Magos nalgún dos 135 establecementos adheridos. A campaña arrancou o 1 de decembro coa posta a venda de 3.750 packs de bonos cos que o Concello busca incentivar o consumo no pequeno comercio e a hostelería locais e dinamizar a economía da cidade. Cada lote de bonos costaba 20 euros ao consumidor, pero permítelle facer compras por valor de 30 euros grazas aos 10 euros que aporta o Concello. Os bonos esgotaronse rapidamente en apenas 9 días. Os viños escumosos de Rías Baixas seguen medrando e cada vez tendo máis presenza na nosa mesa polo Nadal. As adegas da denominación de orixe que elaboran este produto aumentaron este ano a súa produción superando os 95.000 litros, un 1% máis que en 2024. A súa produción roldou no 2025 as 126.800 botellas. 16 adegas elaboran e comercializan 44 marcas distintas de escumoso de calidade baixo da DO Rías Baixas, baseándose no método tradicional do champenois, no que o viño realiza unha segunda fermentación dentro da botella. A súa traxectoria remontase a 2012 e 13 anos despois pódese dicir que xa é un produto consolidado nas adegas desta denominación. A normativa europea aplicada aos viños escumosos da DO Rías Baixas admite variedades tanto brancas como tintas, aínda que a produción é maioritariamente de branco e da variedade albariño. Cambiamos de tema. A Deputación da Coruña publica as bases da 18ª edición do Premio Fran Pérez Narf para grupos e artistas musicais. O certame, consolidado como unha das principais iniciativas provinciais de apoio á creación musical, ten por obxectivo difundir o talento artístico galego ao tempo que rende tributo e mantén viva a memoria do músico e dinamizador cultural do que leva o seu nome. A dotación económica dos premios ascende a un total de 7.500 euros divididos en 3 galardóns de 4.000, 2.000 e 1.500 respectivamente. Ademais, os candidatos que cheguen á fase final recibirán unha achega de 300 euros para asumir os gastos de desplazamento para actuar en directo na gala final. Os interesados en participar poderán presentar as súas candidaturas entre o 10 de febreiro e o 10 de abril. As bases completas xa poden consultarse no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e tamén na sede electrónica do organismo provincial.
Xa estamos metidos de cheo no 2026, como manda a tradición. Un dos concellos da nosa contorna en recibir antes o ano novo foi Vilagarcía. Milleiros de persoas congregáronse ás portas de Rabella para recibir con 12 horas de antelación o 2026. Unha edición moi especial desta toma das uvas o celebrar as súas bodas de prata. Con este motivo deseñouse unha festa moi especial a modo de viaxe no tempo a través deses 25 anos de historia. A praza de Rabella encheuse xa dende as 11 da mañá para gozar dos distintos espectáculos e animacións cunha temática que serviu para facer un percorrido por eses 25 anos desta festa que nacía, xa saben, no ano 1998. Carlos Blanco e Erea Hierro dirixiron este acto no que non faltou a música, o humor e o baile. Ademais de presentar esta toma das uvas, lembraron ao público as súas orixes como un evento solidario e desbotaron así as falsas lendas como a do apagón. Borja Santamaría foi o encargado de abrir a celebración para quentar o ambiente cunha pinchada de éxitos musicais dos últimos 25 anos que se ilustraron en pantalla con imaxes de todo este período, tanto da propia festa como doutras representativas da época. Logo das badaladas, a festa continuou coa música en directo de Somoza Trío, que para a ocasión preparou o espectáculo Rebobina, un concerto homenaxe a toda unha xeración e cun repertorio dos grandes éxitos de varias décadas, especialmente dos anos 90. Como é costume, o Concello distribuiu de balde as racións de 12 uvas ou outros tantos de doces de gominola para os máis cativos, tamén copas de cava. Calcúlase que repartiron nesta toma das uvas 400 kilos de froita, 1.700 racións de gominolas e unhas 400 botellas de cava. Tamén en Pontevedra celebraron a chegada do Ano Novo por todo alto con milleiros e milleiros de persoas gozando da tarde bella e da noite bella na rúa. Pero na Boa Vila os primeiros en recibir o ano foron os máis pequenos. Todo grazas ás badaladas infantís que organizaron ao mediodía no Mercado de Abastos. A iniciativa organizada polo Concello formaba parte da festa de fin de ano infantil que acolleu a praza. Unhas actividades que arrancaban co obradoiro Crea o teu cotillón, do que estamos a ver imaxes, seguida dunha sesión musical infantil. Ao mesmo tempo, o Centro Histórico de Pontevedra gozou tamén dende o mediodía da festa de fin de ano, primeiro cun pasarrúas e logo con moitísimo ambiente nas rúas. Xa dende a tarde concentráronse milleiros e milleiros de festeiros que saíron á rúa para darlle a benvida ao 2026. Como puntos quentes, as prazas de Méndez Núñez, o Teucro e a Verdura, onde a troula tamén continuou durante toda a madrugada. E xa avanzado o 1 de xaneiro, en Pontevedra, o principal escenario foi o auditorio co tradicional concerto de Aninovo. E na derradeira tarde do ano, mentres moitos xa andaban de troula, outros tantos corrían nas populares carreiras da San Silvestre. Unha das máis multitudinarias da nosa contorna foi, como non, a de Pontevedra. A cita igualou o seu propio récord xuntando 7.000 persoas. O bo tempo acompañou e as rúas da cidade encheronse de corredores e tamén de moita cor, porque foron moitos os que, como manda a tradición, aproveitaron para disfrazarse con temática do Nadal ou do que lle cadrase. A proba está organizada pola Sociedade Gimnástica cun percorrido de case 3.900 metros con saída e chegada na avenida de Montero Ríos. A San Silvestre discorreu polo centro da cidade, pasando por puntos destacados como a Praza de Galicia, a Peregrina, a Ferrería, Curros Enríquez, a Rúa Real, a Arcebispo Malvar ou a Praza do Concello. Como sempre, na San Silvestre participaron corredores de todas as idades e, aínda sendo unha proba non competitiva, os primeiros en cruzar a liña de meta foron David de la Fuente na categoría masculina e Isabela Martínez na feminina. E como cada ano, os Reis Magos chegarán á Pobra en vehículos descubertos. Tras o seu percorrido polas parroquias, terá lugar a tradicional cabalgata que vai concluir cunha recepción real no pabillón de Venecia.
Todo listo na Pobra para a visita dos Reis Magos, que o próximo luns chegará moi cedo á vila. Ás 10:30 da mañá sairán en vehículos descubertos dende a Aldea da Tomada para percorrer todas as parroquias do municipio e a residencia da terceira idade. Este percorrido poderá seguirse por streaming no perfil de Facebook do Concello. Xa pola tarde, a tradicional cabalgata sairá a partir das 5 dende a estación de autobuses, acompañada de diversos grupos de animación. Tamén é necesario destacar a participación de varios grupos de animación na cabalgata, que son Troula, a animación co séquito do Carteiro Real. Tamén vai participar Barafunda Animación cos Italian Brainrots e, por último, tamén a Fanfarria Furruxa. Ao redor das 6, as súas majestades chegarán ao pabillón de Venecia, onde, tras a ofrenda ao Neno Xesús, recibirán a todos os cativos nunha gran festa con animación musical e roscón para todos os asistentes. No Polideportivo da Rúa Venecia, en torno ás 6 da tarde, pois farase a tradicional ofrenda ao Niño Xesús. E a partir de aí os Reis Magos darán os seus discursos e ocuparán os tronos para poder falar con cada un dos nenos e nenas que queiran sacarse unha foto con eles e trasladarlle a súa mensaxe directamente. Dende o Concello quixeron agradecer o labor das forzas de seguridade e voluntarios que colaboraron na organización para poder desenvolver este multitudinario evento sen incidencias. Tamén Ribeira organizará un percorrido matutino das súas majestades a bordo do Bus Real. A cabalgata da tarde incorporará importantes novidades no seu percorrido que por primeira vez pasará polo barrio das Avesadas. Ao redor de 200 persoas participarán na cabalgata de Ribeira, que sairá ás 6 da tarde do Porto, onde os Reis Magos chegarán a bordo de Dornas. Xa en terra percorrerán as principais rúas do casco urbano cunha comitiva integrada por 6 carrozas. Vamos a ter as 6 carrozas preparadas para levar pois as súas majestades, e tamén a da Estrela, o Carteiro Real, é unha de temática mariñeira atendendo pois ao emblema da nosa cidade. A partir de aí, pois como digo, irán con ese acompañamento dunhas 200 personas, entre voluntarios, entre monitores, entre charangas, bandas de gaitas, animacións pois de xigantes, de cisnes, en fin, vai a ser unha cabalgata pois moi animada, moi vistosa, moi divertida, e na que agardamos pois que os nosos meniños e meniñas pois disfruten deste día tan máxico do ano. Durante todo ese traxecto tamén vanse a tirar pois casi 2 toneladas de doces de caramelo sin gluten neste caso, que é pois unha das partes tamén que máis gustan da cabalgata, e ademais vanse repartir pois máis de 1 milleiro de agasallos reais que veñen pois consistentes nuns pequenos agasallos dentro dunhas bolas, e os obsequios que van a partir pois dese sorteo coas rifas que se lle dan aos nenos e ás nenas pois en esas actividades de Nadal nas parroquias que se están sucedendo nestes días. A cabalgata, que por primeira vez incluirá no seu percorrido o barrio das Avesadas, culminará na Praza do Concello coa tradicional recepción e o Belén vivinte organizado pola Asociación Cultural Alfaia. Temos pois un percorrido polo centro da cidade, como digo, pois van a pasar as carrozas, sairán da Rúa Canarias en dirección a Padín, van a chegar á zona de Rúa de Galicia, pola Barreira, Centenario, van a chegar tamén ás Avesadas este ano, por primeira vez agardamos que as súas majestades visiten pois un dos nosos barrios do centro máis poblados, como é o barrio de Avesadas, e despois virán pois Rosalía de Castro para rematar no que é a Praza do Concello, esa praza onde vamos a estar todos agardando a chegada das súas majestades. Para aqueles que non poidan desplazarse ata Ribeira, o Bus Real percorrerá previamente todas as parroquias do municipio. A partir das 10 da mañá, Melchor, Gaspar e Baltasar subiránse a un autocar de época para levar os seus mellores desexos a todos os recunchos do Concello. O 2026 chega, como sempre, ateigado de moitas citas musicais na nosa contorna. Un dos puntos de referencia é Vilaxoán cos Revenidas. O festival vai poñer este sábado, 3 de xaneiro, á venda os abonos para fieis, mesmo antes de dar a coñecer o seu cartel. Os abonos poderán mercarse dende as 12 do mediodía deste sábado na web revenidas.com. O prezo dos 500 primeiros abonos é de 55 € máis gastos de xestión. Os 1.000
xoves seguintes venderánse a 60 euros, máis gastos de xestión. Os abonos dan dereito ao acceso ao festival os días 10, 11 e 12 de setembro. As persoas que merquen estes abonos tamén poderán reservar xa a zona de acampada do Rial, tamén dende a propia web. Tamén será posible facer a recarga previa das pulseiras cashless con saldos promocionais. Aínda que o Revenidas non avanzou aínda ningún dos nomes que formarán o seu cartel deste ano, o festival manterá a súa filosofía de incluir destacadas figuras da escena musical galega, estatal e internacional, tendo moi en conta cuestións como a paridade de xénero ou a presenza de linguas minorizadas. Non faltarán tampouco as actividades paralelas que son parte e historia fundamental dos Revenidas, como a tradicional sardiñada, a gala de circo solidaria, os concertos a bordo ou o roteiro por Vilaxoán. Entre tanto, Ribeira arrancará o ano con xadrez. Entre as principais citas desta disciplina destaca o torneo de Nadal que se vai celebrar este sábado a partir das 11 da mañá na Casa da Xuventude. Será mediante sistema suizo a 6 roldas e haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados xerais e locais, así como nas categorías sub-12, sub-10 e sub-8. Este torneo será a antesala dos campeonatos provinciais que este ano se celebrarán na capital do Barbanza. O domingo, día 4, mediante darán forzas os xogadores sub-8 e sub-12, mentres que o 11 de xaneiro será a quenda dos sub-14 e sub-16. As persoas interesadas en participar xa poden consultar as bases na web da Federación fexaga.com. E así, co Revenidas e os campeonatos de xadrez en Ribeira, rematamos por hoxe, tamén por esta semana. Aquí estaremos de novo o vindeiro luns. Entre tanto, poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí.